Xa tiñamos mono de musicais no IES Xesús Taboada Chivite. Moi boas, Isabel Cota, César Sánchez, o director, David Rodríguez Rivada, que é un dos responsables de que houvese, de que se dese o primeiro musical neste instituto, pero non vimos a falar dos musicais, que sabemos que vai haber un séptimo, senón vimos a falar dese documental que se vai estrear nuns días, o 30 de setembro. Contanos. Efectivamente, o venres 30 de setembro ás 8:30 da tarde no Auditorio de Verín faremos a estrea do documental Chivititeiros, unha conversa arredor dos musicais. Un documental dirixido por Sabela Domínguez Souto, e que poidemos facer como resposta a esa necesidade creativa que tiñamos durante a pandemia, non? Nun momento no que non podíamos seguir facendo teatro nin actuacións, dunha maneira de facer algo alternativo era facer unha reflexión gravada sobre o que xa fixemos antes. Contanos como xorde a idea de empezar a traballar nos musicais aquí no Taboada de Chivite. Os musicais apareceron como unha actividade de aula no curso 2012-2013 cos meus alumnos de terceiro e cuarto da ESO daquela, como estábamos a cantar cancións dos Miserables, pois ao final unha cousa levou a outra e empezamos a introducir elementos teatrais, a representar algunha das cancións e finalmente decidimos montar Los Miserables unindo 11 números musicais e entre número e número toda a acción que transcorría era recitada por alumnos nun romance que escribimos resumindo o que pasaba en medio. E logo co paso dos cursos fomos complicando cada vez máis e o ano seguinte xa con Moulin Rouge introducimos as coreografías, o ano seguinte traducimos o galego todas as letras de ABBA da Mamma Mía, xa metimos un coro de alumnos, logo o seguinte ano fixemos o musical de Hoy non me podo levantar de Mecano, xa metendo iluminación, efectos sonoros, vídeos, e logo xa pasamos a Gris, traducido ao galego, con coro de profes, coro de alumnos e todo o anterior, e finalmente A Bela e a Besta en galego. Si todo iso que me estabas contando que se programou se puxo en marcha, se o sabía o director do centro. Sí, claro. Sería imposible facelo sen a colaboración do director. Que foi o primeiro que pensou o director cando lle plantexaron todo isto? Bueno, teño que decir que daquela non era director. Eu daquela era o vicedirector, e o vicedirector tamén era un pouco encargado das actividades extraescolares. Polo tanto, tiña que saber sí ou sí o que estaba pasando. E o director, evidentemente, tamén. E logo xa a día de hoxe, obviamente, por suposto que estamos enterados de todo isto, e ademais é que ven sendo como un proxecto de centro, realmente. Esos musicais eran un proxecto de centro porque movían a un montón de alumnado, de profesorado, de departamentos, entón era moi enriquecedor. É un proxecto de centro, un proxecto único no que é o ámbito xeográfico da comunidade autónoma, non? No ámbito educativo, non? Da comunidade autónoma. Sí, home, fomos recoñecidos varias veces, mesmo pola Consellería, tivemos os nosos premios tamén, levamos representacións a Vigo, a numerosos centros, pero eu quedome sobre todo, máis de todo eso, quedome sobre todo co que eso representa, co impacto que ten no alumnado, quedome sobre todo con eso. Fíxate que outro día que vi unha entrevista que fixestes vos mesmos os responsables do CIC daqui de Verín, para min é un orgullo, supoño que David e Isa pensarán o mesmo, ver como Sabela, que estamos falando agora, é unha das responsables ou unha das protagonistas dese festival, e logo rapaces colaboradores que había ali, que foron alumnos nosos que pasaron polo musical, o sea, a vena artística a levan. E logo outros valores que aprenden aquí, traballo colaborativo, traballo interdisciplinar, entón, ao fin e ao cabo, arrastra un montón de valores. Por iso creo que é moi enriquecedor poder volver a ter un musical no centro. E nada, temos profesores, temos alumnos, temos a David, entonces témolo todo para botarlo a andar outra vez. Porque o musical implica prácticamente a todas as estructuras educativas do centro, non? É dicir, alumnos, mestres, todas
distintas especialidades do Sí. centro, non? Facedes todo, Sí. non só cantades e tocades, sino que facedes todos os decorados, cando, en función de cada un dos Sí, ese dos musicais. o decorado que está aí ao fondo, por exemplo, foi feito na aula de plástica. Moitas veces a iluminación e demais pois é o departamento de tecnoloxía. Logo, que tema de maquillaxe e tema de organizativo e demais, pois tamén corre a cargo de profesores, de alumnos. É máis, o sea, realmente implica a comunidade educativa, porque as familias tamén poden estar implicadas Hai esa colaboración das musical, familias, efectivamente. elaborando traxes, por exemplo, vestimenta, vestuario. Sí, aportan. E ao final tamén estamos movendo un poquinho pois o pouco que supón a parte económica tamén moves no pobo tamén moitas veces, cosas que hai que comprar, cosas que hai que mercar, en fin, eu creo que é moi visible, moi enriquecedor desde moitos puntos de vista. E despois contando con Isabel Cota, que é a que se encarga de trasladar todas as letras ao galego, non? É que non só aunamos esa participación de toda a comunidade, metémoslle música, sino que tamén potenciamos evidentemente a lingua. Si, dende o musical de Mamma Mía, pois decidimos que os musicales tamén eran unha oportunidade para dinamizar a lingua galega, para amosar a todo o mundo que algo que inicialmente está en lingua inglesa pode perfectamente poñerse en estea na nosa lingua. Entón é como tamén un labor de normalización, ver que a nosa lingua serve para ser utilizada en calquera ámbito da vida cotiá, pero tamén nos escenarios, tamén permite as traducións que músicas que coñecíamos, pero moita xente o mellor non é consciente do que se estaba a dicir, pois agora témolo en galego e sabemos o que está a dicir, e ademais a traducción dos musicais ao galego, que eu saiba, é nosa. Non existe Mamma Mía en galego máis que o noso Mamma Mía en galego, non existe Gris en galego máis que o noso Gris en galego, ou A Bela e a Besta, ou agora La La Land. Sí. No que xa estaremos empezando a traballar, non? Xa se había comezado a traballar nese musical antes da pandemia, sí, verdade? Sí. Bueno, xa están todas as letras traducidas ao galego, xa está o guión feito. Os telóns, imos reutilizar algúns dos musicais anteriores, pero tamén hai telóns novos que xa están feitos, que nos falta agora pois poñer en marcha o alumnado, que este ano consideramos que é un reto, porque claro, nos musicais anteriores moita parte do alumnado participante xa tiña experiencia en musicais previos. Porén, este ano partimos de cero, porque marcharon os alumnados que participaron en musicais anteriores, remataron segundo de bacharelato o ano pasado, entón agora partimos de cero, con alumnos que non coñecemos. Temos que agora empezar o proceso de poñer cartéis, animar a xente a que se apunte, ou ben o coro de alumnos, ou ben a bailar, ou ben ao teatro, ou ben a axudar co cuestións de escenografía, movendo os telóns. E partimos de cero porque non... Claro, son pero alumnos completamente estamos novos. convencidos de que Eso, vai ser unha claro. experiencia estupenda, porque aquí en Verín hai unha canteira brutal, unha cantidade de xente con talento, e os xovenes veñen con moitas ganas. Eu noto os alumnos en segundo ano pasado, segundo da ESO, se lles veía con ganas de que acabara xa a pandemia dunha vez para en terceiro, que cando empezan comigo, poder facer algo do musical na aula. E todos estábamos esperando, agora por fin podemos retomalo. Despois da estrea dese documental, supoño que quedará ese gusaniño, non? Entre todos os verinenses. Se La La Land vai se estrear tamén no auditorio? Sí, se podemos, ou aquí no instituto e logo no auditorio, ou directamente no auditorio, xa veremos, pero bueno, nos normalmente o que facemos é estrealo no instituto, representalo un par de veces e logo levalo ao auditorio e representalo un par de veces tamén. E como está sendo a colaboración do Concello? Porque a min pareceme unha idea extraordinaria, non? Pois, mira, é unha actividade máis que se podía incluso encaixar regularmente no que é o calendario de actividades do Auditorio de Verín. Ata este momento o Concello de Verín sempre colaborou de maravilla, nunca puxeron ningunha pega, sempre a primeira houve un lugar para poder representar, e desta vez tamén, en canto teñamos datas en mente para La La Land, que eu calculo que será para xuño, sendo realistas, para xuño poderemos facelo, estou convencido de que non haberá problema. Puxémoste diante dun piano para que nos interpretes algo, pero antes de que o fagas, contanos un poquinho como é o día a día cando se empeza a preparar un musical, non? Despois da selección, cando xa tes
a todos os rapaces que van a colaborar? Canto tempo se lle dedica a semana? Pois, como a ver, distribuídos os horarios? Os horarios, o noso que facemos é dividir os alumnos en grupos e que cada grupo se especialice dunha cousa. Logo hai alumnos que poden participar en varios grupos se eles queren, non? Pero, por exemplo, con horarios concretos. Os martes pola tarde facemos coro de alumnos, 1 hora e media. Entón, por exemplo, se de 5:30 a 7, de 5:30 a 6:30 veñen as alumnas, e de 6 a 7 os alumnos, de tal maneira que a primeira media hora ensayan só as rapazas, a media hora de en medio xuntos, e a media hora final só os rapaces, ou ao revés, como sexa. Pero, bueno, a idea é martes, 1 hora e media de coro, pola tarde. Mércores, 2 horas de coreografías. As coreografías preparas Iria Otero, que é profesora de Educación Física, e ten un gimnasio Arco en Berín, onde moitas veces puidemos ensaiar, pois cando había ensaios en fin de semana, que o centro ten que estar pechado, pois ensayaban ali. Os mércores, entón, coreografías. Os xoves, 1 hora e media de teatro. Logo, os mércores e os venres, no recreo, ensaio de coro de profes. E logo, a medida que nos imos achegando ás datas críticas, xa hai que empregar ensaios en recreos con solistas. Pois o luns, os solistas de tal canción, esta escena é complicada, pois repasámola os martes nos recreos, ou o que sexa. E logo xa, cando queda un mes, 4 ensaios generais mínimo, 4. O primeiro sempre é horrible, o primeiro ensaio xeral nunca saiu ben, pero que é normal. Os que bailan ensayan o baile, os que cantan o que cantan, xuntas todo co teatro, coas luces, con tal, sempre reventa. Pero o segundo ensaio xeral é moi bo, e o terceiro e o cuarto saen ben, e logo xa vai todo. Entón, eso ao longo de todo o curso. Bueno, claro. es que te dicir que tamén nas túas clases, que tamén claro, nas clases de Javier Díaz, efectivamente, que tamén ven Javier Díaz de plástica polas tardes. Claro, a ver, non me acordo de todo. Deberes claro, entón, para as casas, non? Para que os participantes tamén visionen o que facemos sempre a principio de curso, cando, por exemplo, agora estamos empezando o curso, probablemente en 2 semanas veremos La La Land. A película. Para que? Para que xa teñan o argumento na cabeza, tal. En todas as clases de música, ata que houve a pandemia, eu sempre lle dedicaba mínimo 10-15 minutos a cantar todos os días. E que cantábamos? Pois dependendo do ano, 1 ou 2 temas do musical, e logo imos ampliando o repertorio, vale? A idea é que todos os alumnos, aínda que un alumno baile, no momento de representar só baile, quero dicir que non cante, nin faga teatro, todos os alumnos, para cando chegamos á primeira función, se saben de memoria todas as letras de todas as cancións, porque levan todo o ano cantándoas na clase, claro. Tedes coñecemento de si no resto de España hai institutos que tamén fan algo parecido, hai algún tipo de competición, competición, algún certamen no que se poida participar, centros de teatro e eso, sí. Centros con artes escénicas e cousas así. De feito, hai un par de anos en Cangas, hai uns anos, creo que en Bueu ou por aí, ou por Cangas, que un... facían, claro, tiñan un bacharelato artístico, os alumnos eran alumnos que tiñan técnica vocal, tiñan clases específicas de distintos aspectos musicais, en concreto, pero era un que facían unha versión en galego de Os Miserables, na que había que colaboraba coa escola de arte. Colaboraban co Centro Dramático Galego. Centro Dramático Galego, e que había moitos momentos que eran cadros, tal cual, cadros, pero con persoas de carne e oso. Entón, si, algo hai, pero claro, así a nivel de institutos de ensino secundario, sen bacharelatos artísticos, eu penso que non hai moito, ou nada, en Galicia. Por España sí que ten. En canto lle quedou documentar a Sabela, en minutos? 2 horas e 6 minutos. Porque claro, son 6 musicais. Se divides ese total entre 6, xa non fala tanto de cada musical, Bueno, e hai que ter en conta que hubo 3 sesións de grabación. Hubo un día inteiro que estiveron vindo os alumnos que gravaron 29 de decembro. Sí, Nadal. En Nadal viñeron a gravar durante todo o día, primeiro con mascarilla, con primeiro os do musical Os Miserables, bueno, foron musical a musical todo un día grabando. Outro día estivo grabando o coro de profesores e alumnos unhas cancións que van servir de transición no musical, e outro día estivo grabando todo o equipo técnico. Cando viñeron o alumnado o 29 de decembro a gravar,
foi un encontro de múltiples sensacións, non, para eles, porque canto tempo levaban algún desos alumnos sin vir ao centro. Moitos anos. De feito, 9 anos, algúns deses alumnos que van sair no musical agora son profes do instituto. Efectivamente. Efectivamente. É que estamos falando de xente que pasou polo teatro aquí, que pasou polos musicais, que, como decía antes, lle deixou unha pegada importante. ¿No? Sí. Sí, home, non sin ir máis alá, pues, Esther Estevez, por exemplo. Esther Estevez é un claro exemplo de pasar por esos escenarios. Pero que dice Esther Estevez, moitísimos outros. Digo Esther porque ahora, hoxe mesmo, pois, bueno, é unha persoa recoñecida e demais, moi coñecida, pero Sabela, que está facendo uns traballos xigantes por aí, é moito outro, alumnado, non? Eu creo que eu teño falado con David eso moitas veces, o feito de involucrar a tanta xente, a tantos rapaces, eles aprenden a saber estar a unha hora nun lugar que teñen que facer, como teñen que organizarse, e eso durante todo un curso obviamente ten que ser algo beneficioso para eles, para a súa vida, non? Como organizarse, como colaborar en grupo, como, polo tanto, digamos que están aprendendo cousas que lles vai a valer, pois, para o seu día a día nas materias, etc. E iso é beneficioso logo, pois, para min, por exemplo, para outro profesor e tal, porque é alumnado que lle dis tal día hai que facer isto e vancho a facer, porque están acostumados a unha inercia, a unha dinámica. Eso sin falar dos beneficios que ten a música, evidentemente. Claro. Eu vou falar un chisquiño Claro. de todo o que me leva axudado na miña vida, non? Rematamos con, non sei, algunha peza de... Pois, por exemplo, de La La Land. City of Stars. Vale, a canción City of Stars, que traducida ao galego por Isabel, 1000 estrelas. Bajo el volumen, perdón. Estrellas tremelucen para mí. Esta urbe con tanto por descubrir. Amor, sentino dende aquela aperta que che dei. Por fin os soños xa son reais. Hai que aplaudir. Moitísimas grazas, Isabel, César, David. Estou convencido de que estará o 30 de setembro ese auditorio repleto, non? Para repasar o que é xa toda unha historia de musicais aquí na Vila de Verín. Moitas gracias por recibirnos. Gracias a vos. Moitas gracias. Gracias.